Galicia non exclúe a ninguén cando se trata de construir o seu futuro, con optimismo, con ambición, en positivo. Existe unha famosa estampa de Castelao que o explica á perfección. Non lle poñade chatas a obra mentras non se remata. O que pense que vai mal que traballe nela. Hai sitio para todos. Tamén unha tarifa colectiva procurar que os nenos e adolescentes galegos crezan nunha contorna segura, saudable e con bons referentes. Galicia é líder na regulación das pantallas no eido educativo e na prohibición do consumo de bebidas enerxéticas a menores. Traballamos para mellorar a convivencia en todas as aulas e desterrar calquera tipo de comportamento ou actitude reprobable para rematar co acoso escolar. O pasado verán, incendios de enorme virulencia provocaron momentos de impotencia. En Galicia, en España e tamén en outros países. Inmediatamente pusémonos mans á obra de xeito que ningún dos afectados quedara sen axuda. Compre traballar todos a unha para ter un monte máis productivo e máis protegido. E seguimos crendo que os gobernos están para gobernar, non para entreter e moito menos para indignar. Por iso somos previsibles e mañá, día 1 de xaneiro, entrarán en vigor os orzamentos da Xunta para o ano 2026, como debe ser. Unha Galicia na que a vivenda non sexa un ben de luxo, senón unha condición indispensable para que cada quen poida construir a súa propia vida. Nesta legislatura duplicaremos o parque público de vivenda e xa en 2026 teremos en marcha as 4.000 novas vivendas que pouco a pouco irán abrindo as súas portas e converténdose en fogares. Deséxovos unha feliz entrada de ano e que teñamos un 2026 cheo de alegría, de benestar, de paz e de prosperidade.